Vamos a comenzar a sesión plenaria ordinaria. O primeiro punto da orde do día é a aprobación dos borradores das actas das sesións anteriores. A sesión ordinaria do 27/12 de 2020 e a do 28/5 de 2021. Estaba de 27. Vamos a ir unha por unha. A do 27/11 e a do 2020. Algo que comentar? Votos a favor da aprobación da acta? A segunda é a do 28/5 do 2021. Votos a favor? O segundo punto da orde do día é a aprobación dos festivos locais para o ano 22. Será na comisión informativa se debateu. E a proposta é a seguinte. Tenía non sei cantas convocatorias. Número 2. Sí. Pero deixaron, non? As propostas son o 25 de abril e o 30 de setembro. Un corresponde a San Marcos e o outro corresponde ao Venres de San Roquiño. San Xoán é festivo autonómico e foron os que se acordamos na comisión informativa, antes de dictaminar na comisión informativa. Algo que comentar? Votos a favor? O punto número 3 é a aprobación provisional se procede da modificación puntual número 1 do Pexón do Concello de Lousame. Vamos a ler os acordos. Despois de aprobar inicialmente, dende a Consellería de Infraestructuras nos comunicaron, como dixemos en comisión informativa, que debe cambiar o que é o formato, non o contido. E a Diputación, en un principio, emitir a informe favorable, pero logo douse conta, despois da aprobación inicial, de que había que concretar certos puntos para que non levara a confusión. Entón, fixemos esas concrecións, por eso volve agora aquí para tomar os seguintes acordos. Primeiro, aprobar provisionalmente a modificación puntual número 1 do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Lousame, contida no documento técnico incorporado o día 5/7/2021 ao expediente electrónico 2021 o teñen aí, non vou ler porque son o número do expediente é longo, que está relacionado co expediente primario. Segundo, unha vez diligenciado, elevar o expediente da modificación puntual número 1 do Pexón de Lousame á Consellería competente en materia de urbanismo, co fin de que resolva sobre a súa aprobación definitiva. Terceiro, publicar este acordo no tabuleiro de dictos e no tabuleiro electrónico para ser dar coñecemento de calquera interesado. Algún comentario? Votos a favor? O punto número 4 é a aprobación inicial se procede da modificación de créditos 30/2021 e transferencia de crédito entre as habitacións de diferente área de gasto. Co fin de pagar gastos de investimento do capítulo 6 para financiamento dos seguintes documentos que se relacionan, aí por un importe de 6.949,84 para gastos de investimento capítulo 6 para financiar parte da achega municipal ao investimento denominado acondicionamento da pista polideportiva de Vilacova por importe de 2.512,26. Tiñamos consignado unha parte no orzamento, pero non era suficiente. 3. Gastos en transferencias correntes, capítulo 4, para financiar o importe da cuota non orzada da Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Morosnoia por importe de 1.061,42. 4. Gastos en bens correntes e servicios, capítulo 2, para financiar a achega municipal relativa aos gastos do Servicio de Socorrismo 2021 na piscina municipal, ao ser necesario acudir a unha contratación externa ante a imposibilidade de contratar persoal laboral temporal, e isto é por un importe de 1.433,30. Non explico porque xa o expliquei todo o que pasou na comisión informativa. Se alguén quere preguntar, si volvo a explicar sin problema.
5. Aprobación de facturas do exercicio 2020 incluídas na conta 413 por un importe total de 11.803,76. Todo isto se fai coa baixa nunha aplicación, non? Na 231.22799. E o importe total desta modificación, tanto da baixa nunha aplicación como aos gastos, son 23.760,58 euros. Os acordos son os seguintes. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente da modificación de crédito número 30/2021 coa modalidade de transferencia de créditos entre aplicacións orzamentarias de diferente área de gasto de acordo ao seguinte detalle. Está o que acabo de decir agora nas tablas. Segundo, aprobar a tramitación urxente da modificación orzamentaria na aplicación do artigo 33 da Lei 39/2015 do 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas. Terceiro, expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante 8 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinar e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Cuarto, se transcorrido o prazo non se presentasen alegacións, considerarase aprobado definitivamente este acordo. Comentarios? Votos a favor? Abstencións? Número 5. Aprobación se procede da non celebración do expediente de contratación 3B/2020 por causa de interese público. Nos referimos ao IDAE. Como levamos unha moción nese sentido aprobada por todos, despois nos estenderemos aí para ler outra vez para as persoas que non acudiron á comisión informativa. Algunos supoño que se estarán informadas e outras que habrá que comentar agora, pero se saben cal é, a situación, a comentamos varias veces, a situación económica que nos leva todavía está a día de hoxe. Cada vez que nos reunimos teño que dicir o mesmo, porque non hai nova comunicación, nin apertura de plataforma para justificar o IDAE 2000, o que pagamos, é dicir, para que os que empezamos a tramitar no 17, creo, e que pagamos a principios do 20. A día de hoxe, pagámono, estamos financiando cartos a outras administracións, neste caso o Ministerio a través do IDAE, e agora o proxecto que pedimos é moito maior, porque cando empezamos a solicitar este e a tramitar non sabíamos o que nos ia a pasar co IDAE 1, senón, o huésemos feito de outra maneira. O comprobamos ao longo, cando estábamos xa a contratación iniciada, todavía non abren, e que non van a abrir, e que ainda non revisaron a licitación, están a revisar a ver se está correcta. Seguimos igual, xa viron na comisión informativa, entón, eso non pode abocarnos a incumplir todas as normas fiscales, a ir a unha operación de tesorería moi grande, e aparte, a mellor hasta 23, isto non sería efectivo. A partir de non celebrar ese expediente de contratación, faremos outros trámites, a ver se se pode revisar ese proxecto, volverlo a pedir o mellor fraccionado, ou, a ver, pero en principio non podemos meternos a isto porque meteríamos o Concello nun calexón sin salir. Os acordos son os seguintes. Recordar que o que pretendíamos era un proxecto no que tiña que aportar o IDAE 748.748 euros e nos 489,60, casi uns 900.000 euros. O acordo son os seguintes. Primeiro, non adxudicar nin celebrar o contrato denominado C3B/2020 a foro enerxético nos enumeados públicos do Concello de Lousame fase 2 por as razóns de interese público sinaladas na fundamentación xurídica deste acordo. A execución do contrato suporá o previsible incumprimento das regras fiscais exigidas pola Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera e a inexistencia de crédito idóneo é suficiente no exercicio 2021 para a execución do expediente de contratación. Segundo, notificar este acordo aos licitadores, informando tamén a Comisión Europea desta decisión ao tratarse dun contrato cuxa licitación foi anunciada no Diario Oficial da Unión Europea.
E para que así conste e aos efectos oportunos emítese o presente co visto e prazo da alcaldía. Bueno, Iso por que hacer sí. Votos a favor. Perdón por os votos. El vaso inclusive. Sí. Votos. Punto número 6. Aprobación se procede da moción para demandar a eliminación das modificacións do Regulamento de Control Europeo con respecto á frota artesanal. Vamos a ver nesta, se les parece, os acordos. Exixir a retirada da proposta de modificación do Regulamento de Control da Pesca número 1234/2009 do Consello e aprobada por maioría dos eurodeputados do Parlamento Europeo en canto vai en prexuízo dos intereses da frota de pesca artesanal e do marisqueo de Galicia e ante a imposibilidade do seu cumprimento. 2. Exixir unha vez por todas unha definición europea clara e real do concepto de pesca artesanal baseada nunha definición multicriterio. 3. Requirir un tratamento distinto e diferenciado da frota de pesca costeira artesanal respecto ás frotas industrial ou semi-industrial, recomendándose para elo ás autoridades comunitarias un coñecemento real das características estruturais dos buques de ates menores, das zonas de pesca de desenvolvemento da actividade e da selectividade das artes e aparellos de pesca empregados. Algún que comentar? Nada. Votos a favor? O punto número 7, a aprobación se procede da moción sobre a conectividade no termo municipal de Lousame. Bueno, con respecto a isto, todos sabemos de que vai, sabemos as dificultades que temos na conectividade e despois de batilo e expoñer todos os datos que temos na comisión informativa e en alguna reunión de portavoces, os acordos a tomar serían os seguintes. Trasladar ao Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital a nula ou insuficiente conectividade nos núcleos de poboación sitos no concello de Lousame. Segundo, instar ao Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital para que no territorio galego, no marco das súas competencias, priorice o despregamento de banda larga nas zonas brancas das entidades de poboación menos poboadas, así como nas zonas que non están catalogadas como zonas brancas, na listaxe elaborada polo dito Ministerio, pero que non son de facto. Dote tamén de cobertura ás zonas que non dispoñen nin tan sequera de servicios básicos de telefonía móvil, como áreas de maior risco de fenda digital, e tamén teña en conta as achegas dos concellos como institucións máis próximas á realidade e coñecedoras das necesidades do seu territorio. Terceiro, instar ao Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital para que no marco das súas competencias proceda a maior prioridade ao despregamento de redes de banda ancha e telefonía móvil nos núcleos de poboación do noso concello para asegurar así unha correcta provisión das necesidades de comunicación propias. A eliminar a fenda digital e as barreiras e desigualdades que xorden entre a poboación dependendo do lugar onde se resida. Votos a favor. A moción número 8, decir que estas mocións todas foron presentadas consultamente polos tres grupos, que non o dixen antes, pero o digo agora para puntualizar. A número 8, a aprobación se procede da moción en relación á demora na tramitación e nos tramos do IDAE. Esta por referencia que as persoas que non estiveron e que non tiven tempo de comunicarle por as axendas de cada un, vou intentar resumir, pero leer para saber cal é a situación, para que sepamos por que desistimos deste contrato, non? O Concello de Lousame, en data 1 de agosto de 2017, solicitou ao Instituto para a Diversificación e Aforo de Enerxía, IDAE, unha subvención para proxectos singulares de entidades locais que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono no marco do Programa Operativo FEDER do Crecemento Sostible. Segundo, en data 22 de marzo de 2019, casi máis de un ano e medio despois, o IDAE concede a subvención ao Concello de Lousame
coas seguintes características. O número de expediente, o importe do proxecto, que son 171.941, dos que o IDAE financia 137.552,80. Terceiro, 5 de abril, xa non vou dicir máis terceiro, non vou dicir as datas, o 5 de abril de 2019, o Concello de Lousame procede a aceptar esta subvención. O 18 de setembro, justificamos ante o IDAE o inicio da adxudicación das obras. O 17 de marzo de 2020, o Concello xustifica a contratación das obras subindo a plataforma do IDAE a correspondente documentación da contratación. O Concello de Lousame, co ánimo de axilizar ao máximo o proceso, iniciou a execución das obras, pagando a última factura o 20 de agosto de 2020, sendo a clasificación de gasto a seguinte. Como poden ver, a enxeñería que diseñou o proxecto, a empresa que o vai executar e a dirección de obra. Unha vez rematadas as obras e pagadas as correspondentes facturas, o Concello de Lousame pretende justificar a subvención encontrándose con que na plataforma electrónica do IDAE non está habilitado dito procedimento. Dado que non podemos justificar a subvención desde o Concello, tentouse sen éxito a comunicación telefónica en varias ocasións. Visto que non era posible a comunicación telefónica, o 2 de setembro de 2020 envíase un correo electrónico ao IDAE explicándolles que o Concello xa executara as obras previstas no proxecto e que agora pretendemos a justificación final e non podemos, polo que solicítaselle que habiliten a plataforma para tal efecto canto antes. O día 4 de setembro, o IDAE responde a esta solicitude de xeito literal. En resposta a súa consulta e entendiendo que ya han aportado a documentación justificativa de formalización de todas as contrataciones para este expediente, les indicamos que IDAE debe validar dicha documentación ao inicio da contratación. Validar dicha documentación para que, entre outros trámites, según proceda, se pueda habilitar la tarea de justificación de la realización del proyecto. Estamos nese punto. Isto foi o 4 de setembro do 20. Miren vostedes onde estamos e seguimos nese punto. Unha vez comprobada la documentación de formalización de los contratos, se ejecutarán los trámites que en su caso sean procedentes. Y si es el caso, se les habilitará el área de justificación de la realización del proyecto, donde deberán aportar toda la documentación que se indica con carácter general en el artículo 15. Del Real Decreto. Si se aproxima la fecha límite de aportación de la documentación de justificación de su expediente y no pueden acceder a la tarea de dicha fase, por favor, contacten de nuevo a este mismo correo electrónico. Es decir, cando cheguemos a que xa se nos acaba o plazo de justificar e digamos, pero non abre, aí lle mandamos un correo. Eso que nos diga. En resumen, están aínda revisando a documentación de formalización dos contratos e unha vez revisada, e no caso de non estar todo correcto, habilitarán a tarefa de justificación do proxecto. A maiores, o Concello de Lousame estivo en contacto con outros concellos próximos que tamén tiñan solicitado esta subvención ao IDAE para comprobar se corrían a mesma sorte. A modo de exemplo, transcríbese un correo electrónico do IDAE a un deses concellos despois de solicitar a habilitación da plataforma para justificar a subvención. Contesta IDAE. En primer lugar, le trasladamos las disculpas de IDAE por esta demora na tramitación de su expediente, que responde exclusivamente a la falta de medios humanos para poder evaluar todo el volumen de expedientes acumulados en esta fase de formalización de contrataciones. Lógicamente, esta demora de IDAE no puede disminuir los plazos que se otorguen a la entidad local para cumplir con el resto de trámites de justificación de la ayuda, que serán aumentados proporcionalmente en la aplicación informática, para que puedan aportar la información justificativa en sus actuaciones. Todo ello en conformidad, é dicir, o que está tratando de decir é que, que non teño persoal, eso podemos decir os concellos, pero, eu creo que non debería de ser, pero eso é unha opinión que se creo que compartirán. Pero aparte nos di que non nos preocupemos, que se os plazos se caducan, nos van a ampliar os plazos, porque que todavía isto vai a ir para largo. Iso é a resposta entrecomillada do que pon o correo do IDAE a un concello da comarca. Cuando unha incidencia técnica haya imposibilitado el funcionamiento, siguen dicindo o mismo, que se hai algo técnico que imposibilite a justificación, que tamén se terán en conta e non se perderá, senón que se ampliará o plazo.
Excepcionalmente podrá otorgarse eficacia retroactiva a los actos cuando se eviten a sustitución de actos anulados. Bueno, igual, na mesma línea. En resumo, outros concellos corren a mesma sorte que o Concello de Lousame neste procedimento, sofren as mesmas consecuencias de ter todas as obras executadas e pagadas e non poder justificala para poder cobrar a subvención o máis áxilmente posible. O Concello de Lousame, desde o 20 de novembro de 2019, ten concedida outra subvención do IDAE para o aforro enerxético do alumeado público fase 2, coas seguintes características: 927.271,40 euros o importe do proxecto, e a subvención concedida por IDAE, que non é ninguna broma, 741.817,12. A diferencia é a aportación municipal, por suposto. Comprobada a lentitude en todo o proceso na primeira subvención concedida, a fase 1, o Concello de Lousame está na obriga de reconsiderar a conveniencia de seguir adiante coa subvención da fase 2 debido a que previsiblemente o funcionamento sexa similar en lentitude. O Concello de Lousame está moi interesado en acometer todo tipo de obra de enerxías limpas, como ven demostrando en todos estes nos últimos anos, baixas en carbono e aforro enerxético. Creemos moi necesarias este tipo de medidas e axudas para o aforro, transición ecolóxica e, aínda máis, consideramos que debería haber un tratamento prioritario, unha discriminación positiva cara aos concellos rurais da España baleirada para evitar a incoherencia entre o discurso político e os feitos reais. Pero para que isto ocorra, os concellos que tentamos ser áxiles na medida das nosas posibilidades na tramitación dos expedientes, temos que ter unha correspondencia por parte das administracións coas que tramitamos os expedientes. Do contrario, supón un atranco económico insuperable para os concellos pequenos. Lévanos a incumprir todos os parámetros orzamentarios. En base ao anteriormente exposto e a solicitude dos tres grupos municipais representados no Pleno, acordan trasladar ao Ministerio de Transición Ecolóxica e ao IDAE que axilicen o proceso para a revisión e justificación dos trámites co fin de non ter aos concellos 3 anos paralizados coas obras executadas e pagadas sen resolver. De manterse a demora actual no proceso, exixir unha liña de financiación adecuada e suficiente para afrontar o adianto por parte das entidades locais da parte correspondente ao IDAE. A día de hoxe son os concellos os que están financiando a aportación do Ministerio. Terceiro, que cambien, do primeiro punto ao terceiro epígrafe, que cambien as convocatorias futuras a fin de evitar estes retrasos e consecuencias que supón para os concellos. Segundo, trasladar aos grupos con representación no Congreso dos Diputados e no Senado, a FEM e a FEGAM, para que coñezan de primeira mano o funcionamento do IDAE e a situación a que están sometendo os municipios, sobre todo pequenos, para que actúen en consecuencia. Bueno, algo cousa máis que engadir. Votos a favor. O punto número 9 é a aprobación se procede da moción sobre o incremento dos prezos da luz. Vou ler os acordos. Rebaixar o tipo de gravame do imposto sobre o valor... Perdón, me saltei un parágrafo anterior. Instar ao Goberno de España a tomar as seguintes medidas para impedir que o aumento espectacular do prezo da enerxía eléctrica lastre a economía persoal e familiar dos españois, especialmente danada polos efectos da pandemia. Primeiro, rebaixar o tipo de gravame de imposto sobre o valor de produción de enerxía eléctrica do 7% ao 0%, modificando para iso o artigo 8 da Lei 15/2012 de medidas fiscais para a sustentabilidade enerxética. Modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico para, entre outros aspectos, que determinados custos regulatorios que se trasladan á factura eléctrica, como pode ser a débeda do sistema eléctrico e custos extrapeninsulares, así como a débeda do sistema eléctrico sexan financiados íntegramente con cargos aos orzamentos xerais do Estado. Terceiro, non é o terceiro punto, sino o terceiro apartado do primeiro punto. Simplificar o recibo da luz para facilitar a súa comprensión. Poñer en marcha de inmediato unha campaña de información dirixida aos consumidores e que explique de forma sinxela e comprensible a nova tarifa da luz.
Nada, nós como dixemos xa na comisión informativa, que estamos de acordo en que a luz está demasiado cara, mas hoxe xa había outra noticia de que baixaron un 36%, e sabemos que se están tomando medidas pouco a pouco, que vamos, bueno, pouquinho, pasiño a pasiño, non son todas as que deberían ser, pero bueno, que se está facendo algo, que se nos agarra na Nada, eu comentar que vou votar a favor porque o negar xa leva bastante tempo pedindo estas medidas. Xa saben que para nós isto sabe moi pouco, que nós queríamos transformar, modificar a lei do sector eléctrico, que é unha lei impulsada polo Partido Popular no goberno de Aznar e despois modificada no outro goberno do Partido Popular, que nós estamos a favor, pero sábenos a pouco tamén. Creo que é un parche porque os que están arriba, digamos, os grandes políticos, despois utilizan as eléctricas para ter as cortes giratorias para acabar nos seus consellos de administración. Entonces non compensa cambiar a lei. Pero por a nosa parte o voto vai ser favorable. Ben, votos a favor? Abstencións. Si, xa anunció, pois, pensei que non. Punto número 10 do día. Aprobación se procede da moción sobre a peaxe nas autoestradas estatales. Os acordos son os seguintes: manifestar a súa oposición e por isto solicitar a retirada da proposta do Goberno Central para o establecemento de peaxes baseados no custo por kilómetro nas autovías de titularidade estatal, que supoñan unha discriminación coa Comunidade Autónoma de Galicia pola súa composición xeográfica e pola situación que se está a padecer coas peaxes das autoestradas de titularidade estatal. E por considerar unha medida regresiva que establece barreiras económicas no acceso a servicios básicos como son as infraestructuras viarias, incrementa a inseguridade viaria e constitúe un atranco para o desenvolvemento económico e a cohesión social de Galicia. Segundo, expresar o seu apoio a que a rebaixa das modificacións as peaxes da P9 comprometidas aos orzamentos do Estado para 21 sexan aplicadas como máis tarde no mes de setembro de 2021 e instar ao Goberno de España a aprobar o máis axiña posible un proxecto de Real Decreto de modificación da concesión da autoestrada de titularidade estatal a P53, que é a Santiago de Compostela, Alto de Santo Domingo, para a bonificación de peaxes. Terceiro, reiterar pola importancia que a P9 representa para a mobilidade interna de Galicia o centro do traspaso desta infraestructura, acelerando tanto a tramitación da proposición de lei orgánica de transferencia de titularidade a competencia da P9 á Xunta de Galicia, remitida polo Parlamento de Galicia ao Congreso, como inicio dos traballos na Comisión Mixta de Transferencias prevista na disposición transitoria cuarta do Estatuto de Autonomía de Galicia, así como a transferencia á Comunidade Autónoma da titularidade da autoestrada AP53 Santiago de Compostela, Santiago de Compostela, Alto de Santo Domingo, coa finalidade de proceder aos traspasos efectivos antes que remate o ano 21, e que esa transferencia veña acompañada dos recursos económicos e técnicos necesarios para a correcta xestión da autoestrada nas condicións máis xustas para os galegos e para Galicia. Nos, o mismo que dixemos na comisión informativa, que tamén xa non será unha moción que viñamos pedirlo, que xa se conseguimos que se rebaixa deste xeito nas autoestradas, e vamos a estar. Vale. Votos a favor? Abstencións? E agora, votación de conta do punto número 11 das resolucións das mocións. O punto número 12, inclusión se procede de mocións por urxencia. Como urxencia, nós teremos a aprobación, expliquei nesta comisión informativa, non creo que foi na Xunta de Portavoces, que nos aprobaron o post complementario, pero que variaba a cuantía, lles dixen a cuantía que nos concedían e que a que tiñamos tramitado. Entón, que había 4 proxectos, que 3 deles os mandamos tal cual, pero que un había que modificar para que se axustase a cuantía. Que fixéramos o axuste nun,
porque así polo menos xa podíamos enviar os demais para que a Diputación os tramitaran e ser aprobado, xa chegou a aprobación,